Segundo capítulo do aniversario do noso disco, Máis alá. O disco saiu tamén en formato físico e fixémolo en formato digipack. As fotografías do deseño do disco son de Rebeca Cambeiro. Na portada aparecen unhas mans suxeitando uns sanandresiños. As mans son as de Maruja do Lameiro, Calma. que é a avoa de Migui, o percusionista do grupo. Foi unha das fontes de inspiración e unha das informantes que máis historias nos contou e que nos serviron para compoñer pezas deste traballo. E aparece suxeitando uns sanandresiños, que son un dos símbolos máis coñecidos da realidade máxico-relixiosa que temos en Galicia. Expecto Patronum! Na contraportada aparece unha casa de Goiriz, aldeiña cerca de Vilalo, que nos serviu tamén de inspiración para o disco. No interior do digipack temos o disco, onde volven a aparecer como figura recurrente os sanandresiños. ¡Que sí, hombre, que sí! ¡Que ya lo sé! E a este lado, o libreto, onde aparecen todas e cada unha das letras, información das cancións, de quenes se compuxeron, quenes colaboraron, os informantes, no caso de que fose tradicional, e fotografías que foi facendo Rebeca. ¡Otra vez tú acá! Detrás do libreto temos un pouco máis de información alrededor do disco. Se queres conseguir o disco, pódelo conseguir na nosa páxina web, que é breofolk.es, ou nos seguintes puntos de venta que imos deixar aquí escritos. Moitas grazas e vémonos no próximo. Arreando que es tarde.